Resumo das novas que nos chamaron a atención estes últimos días no portal de Mancomún e un rápido repaso do podcast publicado. Avisamos do concurso Wikiscience Competition. Entre o 1 e o 20 de decembro celebrarase a Wikiscience Competition, concurso internacional que se celebra cada 2 anos no universo Wikimedia para mellorar os contidos fotográficos e audiovisuais sobre ciencia en Wikimedia Commons, o repositorio de imaxes e vídeos libres que serve para ilustrar Wikipedia e moito máis. Trátase de compartir fotografías que ilustran as ciencias ou a comunidade científica baixo unha licenza Creative Commons para potenciar a difusión, modificación e utilización en diversos soportes e plataformas destes materiais. E rematamos a semana publicando un novo programa en Mancomún Podcast, onde entrevistamos a Juan María López, director de Tecnoloxía e Innovación de Culmia. Nesta entrevista damos a coñecer un caso de éxito no uso de ferramentas libres na empresa. Ata a próxima semana.